O Plan de Sostibilidade Turística da Ría da Estrela deixará diferentes actuacións en Outes, proxectos pensados para seguir dando a coñecer o Camiño de Santiago pola ría de Muros, en Noia. Os concellos da comarca afrontan o final do verán con novas obras planificadas. Dentro do Plan de Sostibilidade Turística da Ría de Muros en Noia inclúense diversas actuacións nos 5 municipios que a forman para mellorar o trazado do Camiño de Santiago. No caso de Outes, traballarase en puntos máis complexos. Como son o paso de ríos ou sendeiros que, bueno, pois polo que sexa, pois teñen moita humidade ou moita agua durante o inverno, vaise facer unha serie de actuacións que, de alguma maneira, bueno, pois son consistentes coa mellora do conxunto do trazado, do resto do trazado que pasa polos concellos que acabo de comentar da Ría de Muros de Noia. Actuacións que se desenvolverán nestes meses que quedan do 2024. Son actuacións que, bueno, por cuestións administrativas, ao final as contrata todas o Concello de Noia e, por tanto, bueno, pois, tamén existe un trámite que é un trámite importante, igual que esta praza no seu momento, pero que pouco a pouco se van a ir desenvolvendo. Con estes traballos tamén se busca seguir dando a coñecer este camiño que forma parte das peregrinacións cara a Santiago. Desde os concellos e dende a sociedade civil levase moito tempo traballando, bueno, pois para que se recoñece e para darlle un pulo ao Camiño de Santiago pola ría de Muros de Noia. Bueno, pois estas actuacións do Plan de Sostenibilidade Turística, bueno, pois van tamén dedicadas a esta finalidade, non? Unha parte van para promocionar o camiño e outra para desenvolver unha serie de infraestructuras nos concellos como esta na que estamos agora aquí na Praza do Concello para mellorar bueno, pois, o atractivo e humanizar os espazos dos nosos concellos. Os traballadores avanzan no proxecto de humanización da Praza do Concello, a actuación coa que se busca habilitar máis espazos para os veciños e visitantes ao carón, neste caso do río Tins.